Moi boa tarde a todas e a todos, benvidos a este Luz no Ateneo día 3 de novembro do ano 25, no que vamos a propoñer entrar en debate para un modelo industrial para Galicia. Para isto temos hoxe a dous invitados moi reputados, expertos en economía e expertos no sector industrial, que nos axudarán co seu coñecemento a abundar nas temáticas da industria e da economía, pero que fuxa de visións que poidan ter certos intereses, de maneira que nós poidamos fortalecer o noso pensamento crítico. Tamén agradecervos que esteades hoxe aquí para falar do segundo sector, para falar do sector industrial que hoxe en día move alrededor do 20% do PIB que se move en Galicia anualmente. Falar de industria en Galicia é parcialmente falar da historia de Galicia. Hoxe falaremos do sector naval, do sector téxtil, da automoción, da minería, de alimentación, de moitos sectores. Que, ademais, faremos un percorrido histórico desde os últimos 20 anos, pasando polo presente, e poñeremos as luces longas para revisar o impacto de certas disrupcións que agora mesmo estamos vivindo, como é o cambio climático e como é a inteligencia artificial. Como pode impactar isto no tecido industrial de Galicia? Nese sentido, trataremos de revisar ou de responder algunhas preguntas de como podemos facer que o talento que se xera en Galicia se quede en Galicia e, ademais, como podemos incluso atraer ao mellor talento para que veña a producir a Galicia. Para isto, non temos que ser proactivos, non basta simplemente con manter a nosa posición de competitividade nos sectores tradicionais. Temos que ser proactivos a revisar as oportunidades que se poden derivar deste cambio climático e desta disrupción de inteligencia artificial para incluso identificar sectores que ata agora eran descoñecidos, nos cales Galicia é forte, pero sen dúbida que temos un gran talento e unhas grandes capacidades. Sen moito máis, paso primeiro a presentarvos aos nosos convidados de hoxe. Temos a Melchor Fernández, doutor en Economía pola Universitat Autónoma de Barcelona e catedrático de Fundamentos de Análise Económica pola Universidade de Santiago de Compostela. Actualmente dirixe o Departamento de Fundamentos de Análise Económica e coordina o Grupo de Análise e Modelización Económica. É membro do Foro Económico de Galicia e do Comité Internacional de Expertos do Camiño de Santiago. Anteriormente dirixiu o Instituto Universitario de Estudos de Desenvolvemento de Galicia. As súas investigacións xiraron en torno á avaliación de políticas socioeconómicas con modelos de equilibrio xeral e a planificación e a avaliación do impacto do Camiño de Santiago. Polas súas investigacións sobre o Camiño recibiu no 2021 o Premio de Investigación en Economía de Galicia Valentín Paz Andrade. Tamén recibiu en 2009 e 2021 o Premio Lluís Fina que concede a Asociación Española de Economía do Traballo. Isto desde un punto de vista máis académico, desde un punto de vista máis industrial, máis do día a día, teño o prazer de presentarles a Daniel Hermosilla, profesional cunha sólida trayectoria no sector industrial galego, especializado como arquitecto técnico e centrado na industria das estructuras do formigón. Dende fai 8 anos é o conselleiro delegado do Grupo Rodiñas. Adicionalmente ocupa a vicepresidencia da Fundación Galicia Construe, o que subriña o seu compromiso de desenvolvemento da promoción do sector da construcción na nosa rexión. A súa valía profesional e a súa contribución social á arquitectura foron recoñecidas tendo recibido o Premio Arquitectura para un mundo mellor. Así mesmo, baixo o meu punto de vista personal, un dos grandes expertos no tecido industrial galego, el díxome que non, e con Antón Bahamonde, que tamén temos hoxe por aquí, escribiron o libro Galicia, Distrito Industrial, que fan un análisis da perspectiva industrial desde un punto de vista moi positivo que lles recomendo a todos e a todas. Sin máis, vamos a comezar a táboa redonda neste sentido facendo unha foto do presente. Vamos a comentar, por exemplo, con Melchor, a túa perspectiva estratégica sobre o estado actual da economía galega e os grandes retos que identificas a futuro. Ola, moi boas tardes a todos e a todas. Moitas gracias por a vosa presencia e por a invitación e poder participar con todos vos sobre este tema que é tan relevante e do que se fala
moito, pero ao mellor non desde a perspectiva que podemos falar hoxe aquí, máis global, non? Perdón, non, máis global que vai ser a miña perspectiva. Eu son un economista de equilibrio xeral, non de equilibrio parcial, onde vexo que todo está relacionado. Entón, cando falo da política industrial, falo da política de país, de efectivamente, se estou tocando algo, eso vai ter repercusión sobre todo o sistema, non? Esta primeira idea de introducción, todos somos conscientes dos avances da nosa economía nos últimos 20 anos, non fai falta ver moito, vemos ao noso alrededor como han ido cambiando as cousas. Eso se refrenda por uns indicadores macro moi positivos, non? Efectivamente, temos un crecemento positivo en términos de produción, en términos de renta per cápita. A taxa de desemprego nestes momentos está casi aos niveles de pleno emprego, é dicir, temos este problema estrutural. Entón, nos chegaron a taxa de desemprego entre o 7 e o 8%, pois seguramente se xenera problemas en moitos mercados para topar traballadores, porque efectivamente é difícil baixar deso, dada a nosa estrutura. Se cambiamos algunhas cousas no modelo, pois sería de outro xeito, non? Hai un sector industrial que está tendo o tradicional un bo comportamento nestes últimos anos, aunque efectivamente non se libra dunha tendencia de crecemento de todas as sociedades avanzadas, non? Esa idea de trasladar, non, parte da produción a economías con costes máis baixos de produción, as que son intensivas en man de obra, ou aqueles que favorecen que os rendementos, a rentabilidade do capital teña unha imposición menor, pois acaba desviando moito desa industria, non? Crecemos por riba da Unión Europea, o cual non é gran cousa, non? Porque está en crisis, está por todos os impactos da coyuntura internacional. A gran locomotora Alemania pois está sufrindo moito, entón crecer por riba da Unión Europea pois non é unha gran noticia, pero bueno, está aí. Efectivamente, crecemos por riba da Unión Europea, estamos empezando a recuperar parte do perdido en términos de converxencia, pero estamos crecendo por baixo do conxunto de España, non? Isto a mellor pois temos que darnos conta de que é un problema gordo, non, de intensidade, porque o que nos di a teoría económica é que se estamos por debaixo dos niveles de renta, o normal é que crezamos cada vez máis, que hai un proceso de convergencia. Podemos copiar procesos innovadores, podemos analizar o que está ocurrindo co resto, e o normal é que crezamos por riba do que é o noso contexto, porque estamos por baixo do nivel medio de crecemento. E ademais, este crecemento que se está producindo, como digo, estamos por debaixo da media de España, o cual xa non é tan boa noticia, se está dando con unha forte axuda europea, non? Dos fondos do que é o mecanismo de recuperación e resiliencia, que temos que ser conscientes que a final, bueno, a mitad deste 26 desaparecen e teñen que estar totalmente liquidados a final de ano, non? Eso vai supoñer unha pérdida de inversión real na nosa economía que non se cubre cos presupostos da Xunta, non? E que xa estamos vendo que vai haber ese decrecemento, do que parece que tampouco non noto que sea unha preocupación cando estamos nun contexto de moitos retos, que vou intentar resumir moi rápido, que son retos iguales para o conxunto da economía mundial e sobre todo da europea, non? Temos un reto demográfico moi importante no noso caso, con máis intensidade que no resto. Temos matices nese. Isto supón, o digo moitas veces, é necesario un novo pacto xeracional. É dicir, é difícil facer que crean no sistema os mozos que entran nese sistema cobrando un salario que está por baixo da pensión media de salida nestes momentos. Isto é moi difícil. É dicir, como convencemos a xente de que crea no sistema e que isto funciona? Nos está faltando a economía, nos está faltando esa parte. Eu non digo que este faltando a parte de previsión desas pensións, é un traballo que se fixo ao longo de todos esos anos e agora ten que recuperarse, non? É dicir, que ten sentido en o noso sistema. O que está fallando é a parte económica, de que os mozos entren con salarios suficientemente altos para que podan seguir sostendo o noso sistema. Neste momento, a cousa para mí é moi crítica. É dicir, creo que é necesario ese novo pacto xeracional. E depois temos outro problema, que é o relevo xeracional, do que estamos falando, que eso está claro que está aí. Non temos traballadores suficientes e a nosa demografía non o vai a permitir de que seamos capaces de manter o que temos. Tampouco vexo que haya moito movimento nese sentido, eso sabemos perfectamente.
Sabemos que é necesaria a incorporación de traballadores de outras orígenes, de outras localidades, e temos a posibilidade de que o sabemos e o podemos planificar e podemos intentar que se integren desde o principio, non? E non só pensar nas cualificacións como traballadores, sino que ese aspecto cultural de integración que é moi importante. Temos certas ventaxas, non? Porque temos Latinoamérica aí máis cerca, non? Temos este reto da transición democrática, a digitalización, estamos preparados para eso, é dicir, a industria galega vai pasar a I+D vinculada á inteligencia artificial sin pasar pola industria 4.0, non? Que casi nos la hemos saltado, non sei, é dicir, que temos un reto aí importante que requiere moita inversión pública e privada, non? Hai unha transición enerxética que estamos obrigados, non? Entón vamos a ver se somos capaces, esa idea de refuxio climático, como vamos a facer, e a sostenibilidade medioambiental, non cambio climático. Estamos xa traballando moito sobre as repercusións físicas e sociais que ten eso. Estamos nun sitio que en principio estaría en millores condicións que outros, pero que temos que traballar nesa dirección. E moitos dos nosos sectores industriales e productivos son máis sensibles a todos estes retos que noutras economías. Por iso estamos nunhas circunstancias que eu creo que deberíamos de estar traballando todos en buscar xa solucións o que se nos ven encima, non? Que son aspectos, e non quero ser moi negativo, pero son aspectos en xeral que hasta agora íbamos tirando, íbamos bastante ben, íbamos, bueno, o vimos, non? Efectivamente con matices, porque seguramente o noso incremento en renta per cápita e a nosa conversencia con España ten que ver coa demografía, máis que ca produción, aunque producimos máis, o que estamos dividindo, pero estamos atraendo pouca poboación para ese relevo xeracional que necesitamos, non? Entón, un pouco, isto quizás xa me dice. Fenomenal, moitas gracias. Por outra banda, Daniel, xa desde un punto de vista máis industrial, máis empresarial, cal é a túa perspectiva de que prioridades debería ter a industria galega para manter o seu nivel de competitividade global? Boas tardes a todos, antes de nada, e gracias polo convite. Reitero que eu non son experto nin nada parecido do tema. O que sí podo considerar que sí teño un punto de vista privilexiado a hora de percibir o que se move no mundo industrial, non simplemente en cuanto a cifras, senón ao mellor cun contacto máis persoal e máis humano cas persoas e cas xentes que moven este mundo da industria. Tuve a sorte e a honra de en todo este século participar en gran parte da construción destas industrias as que vos podades imaginar, en gran parte dela, coñecer de primeira man as culturas que hai en cada compañía, o modo de pensar e de ver de gran parte dos empresarios, e iso recoñezo que sí que é un punto de vista privilexiado é moi interesante para facerse unha imaxe, un collage da situación. Eu, evidentemente, a exposición que fixo Melchor, eu, evidentemente, non podo, nin vou entrar en todo iso. Eu vou ir casi ao gran directamente respecto ao que eu entendo que donde deberíamos enfatizar os nosos esforzos e que, dende a miña humilde opinión, poderíamos poñer aí enerxía. En primeiro lugar, e un pouco, que un pouco era o inicio do libro que fixen con Antón Bamonde, que realmente o que había de fondo era un pouco de tratar de cambiar a perspectiva ou a imaxe propia que temos respecto ás nosas capacidades e as nosas industrias e a nosa economía, de tratar de erradicar e de deixar atrás unha certa mirada complaciente ou pesimista ou que non é capaz de ver realmente todas as potencialidades e todas as capacidades, o cual é un gran problema
ou non saber realmente o que tes ou o punto de vista do que podes partir. Eu creo que iso un pouco e dá má sensación que o libriño, de alguma maneira, algunhas xentes que foi chegando, ao final resulta que era unha visión compartida, pero que se vai estendendo, que moita xente tiña esa percepción, que dá má sensación que fixo un certo traballo nese sentido. Eu creo que o primeiro que temos que facer é ver que ocorreu nos últimos anos, que sorpresas ocorriron, sorpresas positivas, agradables, quer decir, que nos sirvan para, dende aí, poder afrontar o futuro e que nos podan servir de guía de hacia onde ir. E eu creo que esa realidade está chea de luces, está chea de sinais moi interesantes se somos capaces de percibilas e dende aí afrontar as nosas políticas industriais. É dicir, o libro falase con máis detalle, pero ocorriron cousas que non estaban planificadas, que ninguén as esperaba, entonces que ninguén de momento creo que as explicou. Falo, por exemplo, de por que en Galicia aparecen sectores que non existían e que agora son sectores onde hai gran cantidad de xente traballando con todos os tipos de cualificación que xeran riqueza. É dicir, apareceron sectores como a transformación do aluminio, por exemplo, quer dicir que ninguén esperaba isto, quer dicir, máis ben as noticias que viñeran relacionadas co aluminio, todos o que esperábamos eran de outro tipo, mirando para San Cibrao, e de repente apareceron grandes potencialidades e unha liña que se pode ir completando e que pode traer grandes noticias. Apareceron sectores como o Contract, quer dicir, que ainda hasta non fai moito a propia palabra, había moita xente que non identificaba o que era, nin na propia administración, cando resulta que Galicia é o principal potencia no Contract a nivel, por suposto, español e quizá europeo, e con un percorrido que pode ir moitísimo máis alá. Todo abano de industrias relacionadas cas TIC que hai na Coruña, vinculadas para crear todo ese nivel de servicios que necesitan as grandes compañías que hai na Coruña, que todos coñecemos, pero que están aí e que non se perciben, e agora están nuns baremos e nunhas cifras que serían inimaginables non fai moitos anos. Quer dicir, todo este tipo de cousas que están pasando, o tema da biotecnoloxía tamén está aparecendo aí, quer dicir que son elementos, e eu creo que isto nos dá un pouco idea de hacia onde podemos ir, é dicir, que necesidades ten Galicia? Galicia ten necesidades de grandes masas de xente parada e de crear industrias altamente intensivas en man de obra pouco cualificada? Digo porque de vez en cuando ainda vemos anuncios que o principal argumento de certas industrias é non sei cantos miles de postos de traballo, que digo eu, pero onde están eses miles de xente? Quer dicir, isto creo que nos dá sinal, quer dicir, eu creo que esa xente non a temos xente moi ben formada, eu creo que é un gran defensor das universidades que temos en Galicia e do nivel que teñen. Hai algunhas dun nivel de excelencia extraordinario, non hai que ir a ningún lado para estar en esos niveles de excelencia, e formamos grandes profesionales. Eu creo que a política industrial ten que ser para darlle cabida sobre todo a esa xente. É dicir, industrias que nos garanticen que van a requerir xente que pode engadir moito valor ao que se produzca. Poucos postos de traballo, pero ben cualificados, con moito nivel que nos permitirá o que falábamos antes, que é reter esa xente que se vai. Isto pode nos dar ideas un pouco respecto a que tipo de industrias podemos promocionar ou buscar. Eu creo que temos que, de forma obsesiva, tratar de completar as cadeas de valor que temos incompletas, que hai moitas.
Quer dizer, algunhas xa se van completando. Isto tamén nos dá a idea de que tipo de industrias debemos buscar ou incentivar. Entendo que non ten sentido encetar outras novas, abrir outras novas cadeas de valor, porque cada cadea de valor ao final sempre parte da naturaleza, non? Dunha materia prima. Vale, as que xa temos abertas, vámonos completar hasta o final. Non abramos outra e outra para facer só primeiras transformacións. Eu creo que isto é absurdo. Cando ainda temos, como digo, cadeas de valor con moitas eivas, con moitos eslabóns que lle faltan. Precisamente os eslabóns donde máis valor engadido se pode añadir é donde traballo máis cualificado se pode engadir. Eu creo que eso nos dá idea. Despois eu creo que deberíamos tamén obsesivamente intentar que as industrias que fagamos teñan un componente endóxeno, transformar todos os recursos que temos, o que producimos, porque podemos, e digo con intención, podemos poñer unha fábrica de producir neumáticos. Qual é a nosa ventaxa competitiva para producir neumáticos? Respecto a Marrocos, por exemplo, ou respecto a Portugal, ou respecto... podemos regalar o solo industrial, podemos dar axudas. Que nos fai diferentes respecto a outros? Quer dizer, eu creo que... Ahora, oiga, se temos leite, vamos completar toda a cadea do leite. En Marruecos creo que non van competir no leite. Me refiero, quer decir, porque ademais este tipo de industrias, as ramificacións que teñen cando tú transformas algo que hai no territorio, falo por percepción propia, ao marxen de que isto poda aparecer en teorías económicas ou que sea. Unha industria que produce algo que é case unha illa, que non ten ninguna relación co territorio máis alá da man de obra ou de tal, son industrias pechadas. Hasta entrar en elas é moi complicado, o sea, teñen unhas grandes... Eso non incentiva a conexión, a relación transversal, non favorece a innovación compartida, a innovación aberta. Ao contrario, son illas illadas de tal, que a mínima de cambio, se teñen incentivos en outro lugar, pois van coller e desaparecer. Eu creo que ese tipo de cosas tamén nos darían idea de hacia onde orientar a nosa liña. E despois, vendo o tecido que temos, onde afortunadamente temos grandes compañías, en moitos sectores, algunhas multinacionales, pero eu creo que hai un abano enorme de PEMES, moi especializadas en certas manufacturas, pero que por sí solas non van ser capaces de afrontar uns cambios de escala ou de internacionalización ou do que sea, e eu creo que habría que facer un esforzo moi grande en tratar de que desde esas PEMES que xa temos, que teñen niveles de especialización moi interesantes, ver como podemos facer que entren en mercados máis de outro tamaño, pero partindo delas, é dicir, favorecer políticas de cruzamento, falábamos antes, de políticas intercluster, donde se vaya creando o ambiente necesario, de confianza necesario, porque eso con moitas empresas pequenas podemos abordar eso, tal, pero necesitamos comunicación transversal, non que os do metal falen só cos do metal, os da logística só cos da logística. Necesitamos crear esas conexións de forma transversal, de forma intensa, e desa maneira sí poderemos ser competidores globales. Pero ten importancia extrema o factor humano, a creación desas redes, desas conexións. Como se fai isto? Pois hai moitas maneiras. Unhas salen da xente, outras salen da administración, pero iso
Eu creo que é imprescindible para medrar dentro que temos. Moi ben, fenomenal. Pois moitas gracias por, digamos, facer a foto do presente, pero cada presente sempre ven, digamos, bordado por un pasado. Entón, neste punto, gustaríame facer con vos un percorrido das últimas 2 décadas, por exemplo, desde a vertente de Melchor, o análisis da evolución de como cambiou o peso relativo dos sectores primario, secundario e terciario en Galicia nas últimas 2 décadas. É posible observaches unha reindustrialización ou unha desindustrialización? Pediríamos, por favor, un pelín máis nas intervencións un poquinho máis cortas para que nos dé tempo a abordar todo o temario, vale? Moi ben, a ver se son máis breve, teño unha tendencia a expandirme como os gases. Non é? Decir, esta idea de primario, secundario e terciario que tuvo moito sentido no século pasado nas análisis, isto está perdendo todo o significado, non? En todo caso, se uno intenta medir así, pois o primario e o secundario están perdendo valor, ganando o sector terciario. Que está ocurrindo? Que efectivamente hai moitas cousas que son novos procesos productivos, que aparecen máis nos servicios, inda que sean parte industrial, moita parte da industria se pasou directamente a servicios, externalizando os departamentos de contabilidade, asesoría, parte enerxética, que antes estaba na industria, entón sumaba, agora parece que está no outro lado. Entón, un pouco, hai un tema aí contable que é interesante. Interesante tamén saber se neste secundario que estamos metendo, se toda a industria extractiva, toda a industria enerxética, a construción tamén, incluso, non, que de feito estaría no secundario e a manufactura, non? Entón, analizar as cadeas de valor ahora é moito máis interesante desa perspectiva non sectorial, como os decía, sino de aglomerado, non? E de relacións entre todas as empresas, esa idea de completar cadeas de valor, eso é o máis importante. Ademais, aí temos, por que está perdendo peso a Unión Europea, a industria da Unión Europea, ten esa razón de a deslocalización, non? De deslocalización de procesos productivos intensivos en man de obra, pois se foi pasando a outros países onde efectivamente, e a máis tamén por o tema medioambiental, non? O control medioambiental en algúns procesos, pois temos esa deslocalización. Iso é algo que está pasando en toda Europa, e de feito coñecedes esa idea, ese número máxico, non? Da estrategia europea 2030 de industrialización, de que temos que chegar ao 20% da produción, do valor da produción que sea industrial, non? Me gustaría saber se todos somos conscientes de que iso ten sentido, e se non é simplemente un número, como en principio eu o que creo que era para chamar a atención da pérdida de capacidade, da pérdida de industria, de autonomía, non, estratégica, que ademais o vivimos moi claro cando foi do COVID, non? Entón, Europa deuse conta de que había un problema, de que non tiña capacidade para producir elementos básicos e necesarios para afrontar esa crisis, e dixo, ui, cuidado, que está pasando aquí, non? Porque se agora o pensamos fríamente, podo darvos moitísimos exemplos de economías europeas, de rexións europeas, con un peso industrial ridículo e que son os niveles de renta per cápita máis altos de Europa. Temos eso. E temos tamén ao revés algúns exemplos, basicamente Irlanda, que por un tema contable, como se está medindo, é dicir, claro, ahora resulta que Irlanda é unha poderosísima economía industrial onde o 40% da súa produción é industria, en algunha das zonas o 60%. Son as empresas e como se contabiliza en términos de contabilidade nacional estas cousas. Entón, hai moitas empresas que se foron a Irlanda, industriais, pero que están simplemente mostrando ali esa parte, porque cando miramos o emprego, que é a outra variable relevante, resulta que o emprego industrial en Irlanda móvese no 18%, non? Entón, hai un contraste aí que espero que a Unión Europea pois reflexione sobre o que está pasando, non? Pero se quitamos eso, quitamos Turquía, non? E Chequia, as únicas economías que teñen unha industria potente e a súa vez teñen un nivel de renta per cápita son alemanas, non? É dicir, unha alemana, algunha belga. Entón, esta é unha reflexión sobre ese 20% de se todos temos en conta. Eu, por exemplo, defendo que hai que tender a ese nivel, non? Non é un número máxico, non hai que alcanzalo, pero temos que pensar que a industria sempre marcou a innovación, é dicir, o I+D xurxe basicamente nos procesos industriais, por especialización en moitos casos, non? Moitos avances simplemente son por os procesos de, vamos vendo un proceso productivo, vemos onde podemos mellorar a partir dunha escala de produción. Hai un efecto multiplicador
na economía, volvo á idea do equilibrio xeral, moito máis forte na industria que en cualquier outros sectores, son compradores de materias primas de procesos productivos do resto da economía, o cal non pasa nos sectores de servicios e moito menos nos sectores de servicios personais, porque basicamente o que estamos facendo é o factor traballo. E despois, para min é moi importante e marca moito a dinámica de un país é a calidade do emprego, non? A calidade do emprego industrial en principio era moi superior ao resto, isto se está diluindo en gran medida, pero tiña que ver ca propia dinámica das empresas, o seu tamaño, a súa escala, a súa capacidade dos traballadores ter unha posición de negociación co empresario que non se ten noutros sectores máis automatizados, non? É dicir, a industria tiña tamén esa labor porque eran industrias de alto valor añadido, entón podían ter esa organización da masa, a pesar de que isto se está diluindo, non? É dicir, podemos pensar no poder que tiñan as organizacións sindicais fai 30, 40 anos, como han pasado dentro de 20, e o que teñen hoxe, non? A capacidade de movilización e a capacidade de negociación pois se ten diluído moitísimo, non? Mais nun mundo onde cada vez somos máis individuales xa en conxunto, non? Bueno, ten un pouco esa idea, non, de que a mí me gusta máis falar, vexo que ainda non calou isto, pero bueno, Daniel está na mesma, que é a idea de ecosistemas industriais, non tanto de sector primario, secundario, senón ecosistemas industriais, isto que plantexou a Unión Europea é do que se fala pouco, non? Se plantexan 14 ecosistemas industriais onde non só está o sector que produce, sino todos os proveedores, os temas de logística, o tema de I+D, o tema das TIC vinculado a cada sector, a cada produción. Entón, aí xa se fala do turismo como industria, do servicio de saúde e de cuidados como industria, é dicir, un ecosistema industrial, onde nós tamén teíamos bastante que falar e onde podíamos traballar. Pero esa visión que ten outra vez que ver ca globalidade, pois non estamos conseguindo, non? É un pouco esta idea que quería transmitir. Moitas gracias, Melchor. Daniel, desde un punto de vista máis industrial, máis empresarial, que factores puideron limitar o crecemento industrial de Galicia nas últimas 2 décadas? Custos, logística, enerxía, talento? Bueno, eu, respecto ao que comentabas antes da intervención de Melchor, de se estamos nunha época de desindustrialización ou de industrialización, bueno, eu creo que afortunadamente vivimos un proceso de desindustrialización. Eu creo que hai unha época que xa se acabou, como é normal que se acabara, quer decir, todas as industrias primarias de enclave, por decir de alguma maneira, quer decir, que se instalaron nos 60, nos 70, que o único incentivo que tiñan é había recursos naturais, había enerxía barata, había certa complacencia respecto ao medio ambiente, é dicir, todas as industrias pouco a pouco foron desaparecendo. E eu creo que forma parte dun proceso natural que desapareceran. Agora, non nos podemos quedar só con iso. Paralelamente, están xurdindo outro tipo de industrias, ou se foron transformando noutro tipo de industrias que xa non teñen unhas chemineas tan grandes, nin son tan espectaculares, nin son compañías tan desa escala, pero que están aí, quer decir, quedarse solo, que as que desaparecen, eu creo que nos dá unha visión. Isto forma parte, agora que está de moda co premio Nobel, non, da destrucción creativa, é dicir, unhas desaparecen e outras veñen. E Galicia está nesa dinámica, e creo que nunha dinámica na que, porque hai algunha, non hai que ir moi longe, se vamos a Asturias, vemos que todas esas industrias que había e tal desaparecen, pero ao mesmo tempo non xurdiron outras. Eu creo que o noso caso é, por fortuna, está en moita mellor posición, non? É dicir, eu creo que temos que incidir en eso, é dicir, eu creo que temos que incidir en seguir nesa transformación e leválas no percorrido todo, sabendo que ainda quedan moitas que ainda non iniciaron ese cambio ou que lles queda moito percorrido por facer. É dicir, comentabas, claro, dificultades de Galicia, eu creo que son o que tiñan, eran evidentes, claro, é dicir, estábamos podíamos escoller, non? Se estamos no fin da terra ou no centro do mar, non? Como dicía Morley, pero eu creo que estamos no centro do mar, pero
Por certo, que onte había unha noticia de que un buque dende China pois que xa fai escala en Vigo, que estamos nun momento onde están cambiando as rutas e todo iso, e eu creo que Galicia aí ten que aproveitar esa posición de onde estamos, non? Galicia tiña unha carencia histórica de infraestructuras, é imposible producir e vender se estás desconectado. Quer decir, eu creo que en canto apareceron as autovías, é dicir, Galicia empezou, a todo o que producía Galicia empezou a ser exportable, absolutamente todo. Non quero dicir que sempre foron cousas exportables, pero a mellora de capacidade de competir, quero dicir, eu creo que iso é extraordinario. Quero dicir, Galicia é unha das economías máis abertas e internacionalizadas do Estado. Quero dicir, prácticamente un 40% do que producimos exportase. Quero dicir, iso é que somos capaces de producir produtos que poden competir perfectamente no mercado. E cada vez produtos con máis valor. Dicir, eu creo que Galicia ten que deberíase convertir no laboratorio de como seguir producindo, porque aquí os problemas da man de obra chegan quizá antes que a outros sitios pola nosa propia estrutura demográfica. Eu creo que iso ten que incentivarnos para eso, para robotizar, digitalizar, abrirnos de cheo a IA, quer dicir, porque senón vai nos a golpear moito máis. Pero creo que é un incentivo para seguir nunha senda que entendo que é perfectamente transitable. Fenomenal. Pois neste punto fixemos, digamos, un percorrido histórico desde fai 20 anos, puxemos unha foto do presente e agora vamos a mirar cara ao futuro de maneira moi estratégica. Estamos ante dúas disrupcións á vez, algo que históricamente creo que non sucedeu nunca, según está reportado. A inteligencia artificial e o cambio climático, sen dúbida, van a facer temblar os axiomas sobre os que se sustenta a economía. Daniel, desde o teu punto de vista máis industrial, como impacta a IA na productividade e na necesidade de talento no sector productivo de Galicia? Vamos a ver, como impacta, pois ata de agora non o sei, quer decir, eu creo que hai exemplos de compañías que xa están bastante aplicando, compañías incluso aquí de Santiago que están aplicando e están utilizando. Eu creo que de momento está en un estado moi incipiente. Ahora, eu creo que para o tecido que temos é complicado, pero cando dicimos vamos digitalizar a compañía, moita xente non sabe ou non sabemos en que consiste eso, máis alá de que un documento en vez de nun papel vaya nun archivo. Pero qual é a profundidade de digitalizar unha compañía por completo? Eu creo que ningún empresario dunha pequena empresa ou tal ten a capacidade ou a visión para poder interpretalo en todas as súas dimensións. Aí é onde incido eu, quer dicir, temos un sector TIC fabuloso, habrá que mezclalo, habrá que imbricalo, quer dicir, que eles nos digan como, quer dicir, nós temos as necesidades, eles teñen as ferramentas, pero para iso necesítase de entrada saber uns dos outros, que non se sabe. Eu sempre digo, moitas veces, digo, a gran revolución en Galicia vai ser cando nos coñezamos uns aos outros. Quer dicir, saber o que fan, xa non digo na provincia do lado, senón no propio polígono, ás veces. Isto parece unha tontería, pero ten unha profundidade moito máis grande do que tal. E xa nos temas da digitalización e da robotización, ademais é que no libro de Antón tamén apuntábamos a isto, é que temos unhos servicios
fabulosos pola propia estrutura que temos. As mellores compañías para robotizar procesos están en Vigo, o sea, a conserva está totalmente robotizada. Que na robotizar? Xente que viña de robotizar a plantas de automoción. Telos aí ao lado. Pero a veces non se producen esos tal. No tema da IA e da digitalización, na Coruña hai un núcleo que é punteiro en todo eso. Como conseguimos que todo eso chegue a todo o tecido? Invitamos a tomar café xuntos ou obligámolos a talos, é dicir, estou falando en tono de broma, pero é así, quer dicir, temos que forzar eso, porque senón as compañías por sí solas, dado o tamaño que teñen e a propia idiosincrasia, non van ser capaces. Temos que axudalas. Se non actuamos en ese proceso, sí que podemos quedar atrás. Moi ben. Melchor, a nivel macroeconomía, ti crees que estamos preparados a nivel investimento, infraestructuras e plans de formación para esta transformación? Pois teño moitas dúbidas, porque ora falo desde o punto de vista da educación da universidade. Incluso na universidade non estamos preparados para o que se está a velocidade a que está acontecendo todo o que ten que ver ca inteligencia artificial. Ninguén nos está preparando, ninguén nos está dicindo pois agora tedes que dar as clases desta outra forma, porque estas outras cousas xa non sirven. Temos que traballar con os alumnos de unha forma completamente diferente. Eu pensaba que a mellor a industria iba máis rápido que a universidade, que sempre é un elemento máis complexo, non, de movelo e de motivalo. Pero sí que me preocupa, pero eu creo que hai unha base espléndida, non? Temos centros de investigación vinculados á innovación e a IA tremendos, non? O CESGA creo que é un exemplo de funcionamento moi interesante, que ten proxectos moi tal. Temos aquí o Citius, temos Gradian en Vigo, non? Eu creo que o punto de partida é bo, pero o que pasa é que non nos coñecemos, non conseguimos entablar, e que ademais esta revolución de la IA, de la inteligencia artificial, claro, é completamente diferente a todas as revolucións industriais anteriores, non? Agora que estamos pensando en que vai ser un proceso que vai sustituir a traballadores cualificados, que isto non pasará nunca, non? É dicir, que vamos, o de cualificación, si queredes, media, non? É dicir, que a cualificación alta é claramente complementaria e vai a xenerar uns incrementos de eficiencia e de productividade tremendos, e para iso hai que estar preparados, pero hai que formar aí. E hai que formar desde a educación primaria, é dicir, que non hai que terlle medo a la IA, hai que decirle a xente como hai que usala, pero desde pequenos. E aí vamos un pouco atrasados, non? É dicir, a educación primaria, eso, bueno, a nosos chegan os alumnos que saben manexar moitísimo mellor todo eso que nós. É dicir, que entón temos un problema, é dicir, nós temos que estar traballando para formarnos, estamos intentando chegar aí, pero estou pensando que nas empresas aquelas que sean capaces de introducir la IA de unha forma axeitada están ganando eficiencias de productividade del 20 al 30% mínimo. E iso é moito, en moitos procesos productivos. Hai postos de traballo moi sensibles a estudiar estos, sabedes que os americanos estudian todo isto e teñen moi claro todos aqueles empregos que se van a perder, que son moi sensibles, e son os das, como vos decías, as cualificacións medias. As cualificacións altas en principio vai ser complementario, non vai a sustituir, vai a ganar moitísima eficiencia, eficacia. Pensade no médico que pode consultar directamente todos os tratamentos, todos os casos como tal, que antes usaba o libro, a súa memoria e tal, agora vai ser casi automático, non? O que hai que aprender a usalo, non? E me dá medo a dualidade que pode crear, non? É dicir, nun sistema como o noso, de moitas pymes, como estaba dicindo Daniel, que pode ser que non cheguen. Claro, entón isto vai crear unha brecha tremenda entre aquelas que podan usar a inteligencia artificial e se podan adaptar e aquelas que non, non? Entón vamos a ter un sistema industrial dual, pode ser, e me dá bastante medo, e para iso efectivamente fai falta moitísima inversión real agora mismo. Non hai que esperar, porque a mellor depois xa chegamos tarde, non? É dicir, que isto vai ser unha ventaxa, o que o poda adaptar vai ter unha ventaxa competitiva tremenda, penso que pode ganar en eficiencia mínimo ese 20-30%, que non hai forma de recuperarlo buscando reducción de costes en outros extremos, vale?
Celcho, continuamos contigo e vamos a cambiar de disrupción agora, cambio climático, é perfectamente plausible, estamos en novembro, sabedes que choveu, por exemplo, este ano, en verán estamos en algunhas comunidades o 30% do verán en onda de calor, que se di moi pronto. Desde un punto de vista académico, como vedes a nivel de amenazas e oportunidades que xera esta disrupción, este cambio climático? Pois, como sempre, me está dicendo aí, esta destrucción creativa, non? Habrá procesos productivos que van a tender a desaparecer co propio cambio climático e das condicións físicas, e aí non estamos en unha situación moi boa. Eu penso, en moitos dos nosos sectores productivos, agroalimentario e o propio mar, simplemente o cambio de temperatura do mar ten un impacto tremendo sobre moitas das producións, e non sei que alternativas temos, non? E que se estamos pensando nesas alternativas, e esa é a parte física, non? A parte que todos estamos vendo que está pasando, pois teremos problemas con algunhas producións agrícolas, a mellor podemos empezar a facer outras, entonces hai que pensar en como nos vamos adaptando ao noso proceso productivo, porque aí sí que temos unha ventaxa comparativa importante, non? Todo o que é a agroindustria e a industria vinculada ao mar. Pero bueno, que ese impacto está aí. Por outro lado, tamén somos unha sociedade que isto da economía circular a tiñamos na sangre, non? Entendíamos perfectamente ese proceso de aproveitar, como dicía a miña familia, o porco enteiro, non? É dicir, que non sobraba nada, non? Iso é o concepto da economía circular, non? É intentar que non sobre nada, intentar ser eficientes en todos os procesos productivos, e aí temos que seguir avanzando. E temos esa mentalidade, eu creo que temos a mentalidade en ese aspecto millor que moitos dos nosos contrincantes ou nosos competidores, e que poderíamos adaptar, e hai que traballar neso, non? E dicir, son oportunidades, por suposto. É dicir, que desde o punto de vista turístico, eu tamén traballo moito neses temas, claro, estamos vendendo neste momento Galicia refugio climático. Bueno, vale, eu creo que se sube a temperatura a 3 ou 4 grados no mundo, pois vamos todos, nadie vai facer turismo, é dicir, que vamos a ver onde vamos, non? É dicir, hai cousas moito máis graves, non, vinculadas a ese cambio climático, que a posibilidade de ter estratégicamente durante un período pois unha ventaxa comparativa, porque ahora resulta que suben os andaluces porque aquí fai fresquiño, non? É dicir, que bueno, hai que ser un pouco máis serios cando analizamos todo o que ten que ver co cambio climático, o que supón para a nosa sociedade e a nosa economía, que o estamos vivindo, e parece que son unha dana, pois parece unha cosa, bueno, pasou aí, non vai a pasar aquí, temos un problema de, ora que, estrés hidráulico e tal, bueno, este ano que ven se vai cambiar, non? Temos os rexistros, sabemos que está pasando, negalo é absolutamente increíble, que se poda seguir negando, e a industria ten que adaptarse a eso, está adaptándose a eso, non? Porque efectivamente que o peor que te pode pasar é que se queda sin consumidores, non? É dicir, que todo vai a un límite que é tremendo, non? Moi ben, Daniel, desde un punto de vista máis práctico, máis do día a día, crees que o cambio climático en sí, como teoría, se está integrando nas estrategias e nas fases productivas? Bueno, a ver, hai cousas que, é dicir, a fuerza orcan, non? É dicir, non sei qual é o nivel de que as compañías están implementando estrategias respecto a isto, pero a nivel global eu creo que hai un par de cousas que debemos ter claras. Unha, é dicir, evidentemente os valores cambiarán, pero en Galicia temos auga, sabendo como se comporta a auga aquí, non? Quer dicir que non vou falar eu dos suelos, además estando aquí o profesor Fierros, pero quer dicir que eu creo que deberíamos considerar que quizá o maior tesouro que temos en Galicia é a auga, e actuar en consecuencia, é dicir, que a auga que temos, en que a vamos a consumir, ou en que a vamos a estragar, ou para que a vamos preservar, me refiro, non vale todo, é dicir, non podemos usar a auga para proxectos que perxudiquen a calidade da mesma ou tal. Eu creo que os proxectos que temos teñen que ser moi meticulosos e
que cada gota de auga que usen sea imprescindible e lle den un valor, non utilizala de forma, digamos, a granel, por decirlo. Senón que isto, eu creo que tamén nos pode indicar un pouco hacia onde ir. Despois hai outro tema, que a mellor sais un pouco de tal, pero si ten que ver ao mellor co de ser un territorio atractivo para xente de talento. Eu creo que está habendo un cambio brutal nestas corrientes de turismo. Cual vai ser a presión que van ter as rías as próximas décadas? Quer dizer, que densidade de población poden soportar as rías? É dicir, estamos participando na construcción de algunha edar, porque no verán, nas rías, me refiro, no verán, é dicir, é imposible, non soportan xa esa carga de tal. Quer dizer, as infraestructuras que temos soportan que sigan vindo máis turismo, construímos máis infraestructuras ou limitamos. Quer dizer, eu creo que é unha reflexión que non é propiamente sobre a industria, pero sí ten que ver sobre o plantexamento de todo. Vai querer vir máis xente, pero que vamos facer? Quer dizer, convertimos Sanxenxo en Benidorm e Vila García, ou espallamos todo de adosados. Quer dizer, eu creo que é un tema que sí ten que ver co cambio climático, e todo iso é a capacidade de ver cuánto o noso territorio pode ser de atractivo, ou vamos facer que deixe de ser atractivo, cando o que sexa atractivo pode ser unha das nosas grandes ventaxas, e que xente de talento poda decidir quedarse aquí, ao mellor non polos salarios que poden ter en Londres, en Barcelona, en Madrid, o que sea, pero porque hai outra serie de condicións de clima, de hábitat, de paisaxe, de territorio, que si lle fan decantarse por aquí. Eso pode ser unha ventaxa que podemos ter, pero cando vamos pasar o límite de ser atractivo pase a ser un problema? O da auga, decir, xa hai empresas que están vindo pola auga a Galicia. Quer decir, nós estamos no polígono Teixeiro, comentábamos antes, ali está se instalando unha empresa que produce proteína vegetal. Viñan de producir en Andalucía. O principal incentivo para vir aquí foi que ali durante gran parte, varios meses ao ano, tiñan que deixar de producir porque non tiñan garantía nin de calidade nin de cantidade de auga. Quer decir que o cambio climático, sexas ou non sexas consciente, xa está actuando no movimento da xente, no movimento de compañías, cultivos. Estánse producindo cultivos que non se producían. As viñas, estánse plantando viñas en altitudes que nunca houve viñas. Incluso eu son dunha zona de viño, e é un río, un val, que con as dúas ladeiras claramente, unha ao norte e unha ao sur. O viño bo sempre foi o que miraba ao sur, o outro, dicía o meu pai, deste lado non madura. Pois agora empeza a ser máis atractivo a ladeira que mira ao norte que a que mira ao sur. O sea, decir que isto xa está operando. E hai que verlo, analizalo e ver as consecuencias e as ventaxas que podemos ter de isto, non? Moi ben, pois neste momento vamos a pechar o bloque 3, no cal fixemos este percorrido histórico desde 20 anos atrás, pasamos polo presente, miramos cara ao futuro, e agora é tempo de abrir o jornal. Vamos a pensar, vamos a comentar algúns proxectos sectoriais, como de, por exemplo, relacionados coas enerxías renovables, eólico ou biogás, que últimamente estáse falando bastante. Na vosa perspectiva, Melchor, como ves estes sectores? Crees que se debe apostar por eles? Crees que non? Como ves o seu posicionamento en Galicia? Bueno, como vos dicía eu, son desta visión de equilibrio xeral e de economía xeral, e cada vez que se me plantexa un novo proxecto industrial, moi sectorializado e se comenta, eu prefiro que se pense no ecosistema
no ecosistema industrial, non? Que se teña en conta todas as conexións dese proxecto co entorno, non? Co entorno productivo, co entorno... E que non creamos proxectos porque hai unha subvención, non? É dicir, hai unha subvención, entón vamos a ir detrás desa subvención. Non, pensemos desde aquí, hai capacidade de emprendemento máis que suficiente, o que estaba contando Daniel. É dicir, hai moitas empresarial con ideas boas, que son eles os que teñen que tirar e o sistema favorecelos, non ao revés, non? É dicir, que esa é a miña primeira idea, que todo isto hai que pensalo en si realmente o necesitamos ou non o necesitamos e entra en conexión co resto. Por iso decía, política industrial e política de país, non? Entón, ver se efectivamente, pensando en equilibrio xeral, temos as condicións, podemos tirar dos proveedores suficientes, isto vai significar algo de retorno e non vai ser unha empresa, agora que temos moitos fondos de inversión que temos unha empresa con éxito, a compra, e despois non temos conexión con esa empresa está buscando outras alternativas, está maximizando beneficios duramente e non ten ninguna conexión con o noso entorno, non? Entón, ese é un primer punto. Unha segunda idea que sempre tamén teño en mente é cando se plantexan estos proxectos sectoriais grandes, non? Que son esas inversións potentes da que estamos falando, esa idea de proxecto tractor. Eu creo que hai que analizar con detalle o contexto social e local, non? É dicir, cal é o impacto? Sabemos que hai un impacto local, que as externalidades negativas se concentran en ese impacto local e que as positivas se suelen expandir para un conxunto dun territorio moito máis amplio e moitas veces para o conxunto da economía. Entón, todo o mundo ten que saber que está pasando con cada proxecto. Hai este impacto local, hai estas externalidades negativas, me van a compensar, non me van a compensar, compensa para o conxunto da economía ben galega ou da provincia ou da Unión Europea, que é o que está plantexando ahora a Unión Europea. Dice, no, bueno, vamos a sacrificar determinados territorios porque necesitamos determinados produtos que necesitamos que se produzcan aquí, que non se produzcan en outro lado, porque senón, estratégicamente, non temos autonomía, non? Bueno, pois vamos a facer esa reflexión, contemos a xente todo o que está pasando con ese proxecto e el meu tercer punto, e alguén ten que contar as alternativas. Eu sei, xa sei que unha empresa non lle vou a pedir que cando faga un proxecto industrial me diga cales son as alternativas ao seu proxecto. Estaría, vamos ver, no mundo ao revés, non? Ela vai defender o seu proxecto, vai a contar todo o que ten que ver co seu proxecto, e non podemos pedir a ela que faga unha evaluación do impacto socioeconómico porque nunca vai considerar as alternativas. Quen pode considerar as alternativas? Pois temos que pensar en se efectivamente temos un mecanismo dentro da nosa economía que permite facer ese análisis e trasladar esa información ao conxunto. E aí é onde creo que estamos fallando, non? É dicir, que fallamos xa desde o principio, porque nos guía máis a subvención que o propio interese desa visualización. Nunca facemos os proxectos en global, os facemos moi sectorializados e moi parciales, como decía perfectamente antes, se nos presenta sempre por términos de emprego. Términos de emprego directo, que pasa co indirecto e el inducido? Que está ocurriendo con as conexiones desa empresa co conxunto do sistema? As ten, non as ten? Como estaba o exemplo das rodas, bueno, aquí que caucho hai? Bueno, podemos traer, claro, efectivamente, tampouco, é dicir, que podemos facelo. Podemos pensar en caucho sintético, podemos desarrollar biotecnología, bueno, pues vale, pero entonces pensémoslo así, non? E entón, eso é o que teño en mente, non? Que hai que analizar todo isto e ver se efectivamente nos compensa como sociedade. Podemos estar especializados, eu non digo que non, podemos estar especializados no que se nos ocurra se efectivamente hai un intercambio, hai un pacto. Entón, hai rexións en Europa que están moi estabilizadas, sufren esas consecuencias, pero hai un pacto co resto da súa economía para que efectivamente redistribuyan a rentabilidade deso, non? E iso que vexo, como comento, que falta, pero me gustaría que esa idea de política industrial, de política de país, pasase por contarlle a todo o mundo cales son as alternativas, que podemos facer con estos recursos endóxenos, onde estamos especializados, máis que en esta outra idea de me voy a especializar en aquilo que vou ter un rendimiento a medio ou corto plazo a través dunha subvención e despois volve a desaparecer a empresa. Si vedes un pouco o que pasa co emprendemento mal llamado del autónomo, porque non é un emprendemento, el autónomo é crear emprego para sí mismo, eso non é emprendemento, non é empresa.
empresa que crea emprego. É dicir, que temos un problema con como entendemos o emprendemento na nosa sociedade, e como, efectivamente, ese emprendemento, pois, moitas veces dura o que dura a subvención, e se acabou. Moi ben. Daniel, si queres incidir nos sectores eólico e biogás, minería e terras raras, Liocel, proxectos que salen bastante en prensa, que están dando moito que falar, se queres exemplificar desde a túa perspectiva. Bueno, esta é a pregunta que ningún empresario desde esta mesa contestaría. Entonces, eu xa que viñen, vou contestar. Pero vou contestar primeiro apelando a un tema persoal profundamente emocional para min, pero non é unha maneira de evadir a resposta, vou respostar. Eu criei-me nas montañas de Valdeorras, como sabedes, é a principal zona mineira de Louxa. O de Louxa sempre o digo reivindicando, non? Inda que os da RAC poñen Louxa, a nós fastidianos moito, Louxa. Das principales minería de Louxa do mundo. A explotación industrial empezou nos anos 70 e con os volúmenes sempre se utilizou, lógicamente, na construcción tradicional, pero a nivel industrial empezou nos anos 70. O noso río é o río de Casollo, que ven dos vales de Casallo, de Pena Trevinca, e recolle todas aquelas neves, os deshielo de todas aquelas montañas, da Serra do Eixe. Cando meu pai era novo, meu pai ten 94 anos, dicía que collíanse troitas a feixes. Cando eu era cativo, eu aprendín a nadar neste río, e bebía auga do río. Pensá só que daban culebras de auga. Era a única vida que había, culebras de auga. Se ve que eran máis resistentes que as troitas. Hoxe en día é un río absolutamente morto. Hai un embalse, xusto antes de unirse co Sil, onde se acumulan os sedimentos, que ten un color como se fora un deterxente, así, verde azulado, parece radioactivo, o sea, eu existín desde a miña casa, vixe como unha montaña iba desaparecendo de mes en mes, quer dizer, foi algo tan brutal. Eu ainda, confeso aquí, hoxe a min cóstame volver á miña aldea, ver aquilo produce un profundo dolor, pero o meu pai era barrenista, traballaba nunha daquelas minas, era o ingreso que tiñamos. É dicir, puiden sair dali gracias a eso, e o sistema público de educación e de becas e demais, pero era o noso sustento. Quero dicir, estes temas son moi poliédricos. Non é isto sí, isto non, eu creo que non se poden afrontar desde un punto de vista tan simple. E con isto quero dicir que evidentemente neste caso eran outros tempos, fixanse cousas moi mal, absolutamente mal, pero era o sustento, igual que era do meu pai, é o sustento de toda unha comarca. É un tema tabú. No barco non se pode falar desto, nunca se pode falar desto. É dicir, no momento en que, si isto que estou dicindo aquí, se o digo no barco, automáticamente tú estás en contra das canteiras. É o primeiro que van dicir, o teu pai de que vivía. Iso é o, dicir, quer dizer que son temas dun impacto xa non só paisaxístico ou ambiental, senón que vai máis alá, falando da minería. Dicía Lewis Mumford no libro de Ciencia Tecnología e Civilización, cando falaba dos territorios mineiros, que claro, a mentalidade da mina é extraer. Un agricultor ten que cuidar a terra, pois no ano seguinte non produce.
na minería extraes, é un concepto, e ese mesmo concepto acaba salpicando a todas as facetas da vida, non? E é terrible, é corrosivo socialmente, corrosivo, destruye o concepto de colectividade, destruye moitísimas cousas. Dito isto, quero dicir que dito isto, tampouco me atrevería a decir que estou en contra de explotar os recursos, porque os recursos, ao final, a nosa maneira de vivir, todo o que temos aquí saiu dunha mina, casi todo. Claro, é unha posición moi cómoda. É dicir, vamos a usar todo isto, pero que estos o extraigan en África ou en Brasil ou en calquer outro lado. Creo que tampouco se pode, é dicir, é unha postura insostenible. Ahora, eu creo que para poder explotar calquera, xa sea enerxías eólica, hidráulica, biogás, calquera delas, eu creo que non hai que rechazalas de entrada. O que hai que ver, eu creo que son as condicións nas que se vai facer esa explotación. Condicións técnicas, ambientais, económicas e sociais. Quer dicir, son tres preguntas. Dice, eu quero explotar isto, é dicir, como, cual vai ser o impacto, cual vai ser a repercusión, que trascendencia vai ter, porque vamos sacar isto e vamos exportar materia prima. Eu creo que eso non debía ser, creo que non debía ser ese o noso objetivo. Con isto, volvemos a, vamos completar toda unha cadea de valor e producir, bueno, e iso permítenos, pois, aguantar certa, bueno, pois, ao mellor así pode ser interesante. Eólicos, en donde? En calquera sitio? Hombre, non. E quen vai sacar o beneficio deso? Que repercusión vai haber sobre as comunidades locales? Que compañías son? Quer dizer, eu creo que o tema está en como se fai. O tema do biogás. É que, claro, eu sou dunha xeración que a mí cando me falaban de ecoloxía o que nos pintaban era un molinillo de viento. Era o máis ecolóxico que había. O viento non emite, non sei que, claro, eu sigo pensando, non hai descarbonización sin enerxía eólica, creo. O biogás, vale, o biogás non, pero vertemos o xurro indiscriminadamente. É dicir, eu creo que eu de entrada creo que non hai que dicir per se non a todo. Creo que é unha postura que non ten sentido, nin si a todo. O tema está en como afecta o que, insisto. É dicir, e evidentemente, tendo en conta que, claro, a veces ponse de exemplo, é que Aragón ten un desarrollo eólico terrible. Claro, evidentemente, Aragón, co tamaño que ten, a metade da población en Zaragoza, claro, pero que Galicia ten, ou tiña, 30.000 núcleos de población, é dicir, é que hai xente, é dicir, todo o territorio está habitado, é dicir, a incidencia é moito maior. Eu creo que aí, calquer cousa destas en Galicia exixe un nivel de ciruxía, de comunicación social, de contactos, de explicación moito máis profundo que facelo en outros territorios, porque a afectación é moito maior. Non ter iso en conta é non coñecer o territorio, non coñecer o país, e as cousas a machado non salen. Non sei se contestei, pero creo que hasta aí. Creo que sí, que abordaches bastante na temática. Bueno, antes de abrir o turno de preguntas, non sei se Melchor queres engadir algunha puntualización adicional. Pois, tendo en conta a hora que son menos 20, ainda nos quedan uns minutiños para algunha pregunta. Bueno, antes de nada, gustaríame pedirle un forte aplauso aos ponentes de hoxe.
finalmente, pois a todos os asistentes que queiran compartir con eles algunha inquedanza, pois creo que é un bom momento agora, temos uns minutillos. Mira, Daniel, que dixenches que necesitabades coñecervos entre vos para que todo este mundo de novas tecnologías, nas de... Bueno, eu te pregunto, non é papel das administracións que o Tambari, Xiolla e Costa Bella se coñezan, é dicir, facer a presentación en sociedade todos e todas para que podan sumarse e ser rendíveis? E a segunda que vos quería facer os dous, moi cortiña tamén, é que a traxedia deste verão, que veu para quedarse, bueno, o cambio climático xa está, xa temos aí, e que sempre afecta os máis débiles, igual que na Dana, igual que na África, igual que na Asia, é dicir, as poboacións máis débiles son as máis dañadas, e, por tanto, con menos capacidade de resistencia, non sería necesaria antes de nada, e neste momento, por fin e dunha vez, ordenar o territorio en todas as súas funcións económicas, sociales, etc., para ter unha certa capacidade de actuar frente ao que xa temos, que é o cambio climático total. Moitas grazas. Bueno, respecto á primeira pregunta, sí, eu creo que é fundamental e eu creo que dentro das políticas públicas se pode fazer moito. É que falamos antes, en Galicia hai centros tecnolóxicos, hai laboratorios que están a un nivel estupendo, pero o tecido productivo non nos coñece, non hai conexións naturais, salvo excepcións, sempre hai xente que tal. Eu estive hai pouco no 25 aniversario do CITEC, o laboratorio que hai na Coruña, estuvo o presidente da Xunta, e el propio, el manifestou, dixo que non sabía o que se facía ali, quer dicir que nin na propia administración se coñece o que fan os nosos propios laboratorios. Eu estive en outra que o AIMEN, que ti coñecerás, o 60 ou pico por cent de proxectos fano fora de Galicia. E eu creo que isto hai que actuar de forma moi directa, moi tal. Oiga, veñan os señores dos centros tecnolóxicos e tal, expliquen, xunten aquí 200 empresarios, expliquen o que fan. Yo salir, vayan tomar un café e intercambien tarxetas, que proxectos tal, que partes necesitan, é dicir, eso que parece así tal, hai que forzalo para que se produzca. E despois, respecto ao do territorio, eu creo que eso levamos falar, pero o tema de ordenar o territorio, pero eu creo que isto xa falo, creo que do que non sei, pero vou opinar xa como cidadán. Eu creo que a Galicia que había xa non existe, nin vai volver a existir. O rural que coñecimos non vai volver, entre outras cousas porque a xente non quere vivir nese rural. Como vos dixen, eu criei-me nunha aldea e eu non quero volver á miña aldea. Ao mellor unha aldea cerca de Ourense ou de Lalín non me importaría. A miña non. Porque querrei ter unha farmacia. Eu iba ao colexio, tardaba hora e media de autobús. E para ir á cabeceira da comarca non hai autobús. Quer dizer, esa Galicia eu creo que non vai volver. E eu creo que alguén terá que repensar esas industrias que transformen todo eso, onde as poñemos? Nas cabeceiras de comarca? Ou seguimos colocando nas cidades? É dicir, que tipo de rural é o que se pode manter habitado? Porque creo que non é todo. Hai algún que sí, o que este próximo ás zonas urbanas, o que este na zona central, pero porque a primeira premisa para o conservacionismo é que haxa xente. E para que haxa xente ten que haber actividade económica rendible, para que sea atractivo. Quer decir, máis alá de aldeas modelo, de poñer algo que pode ser un exemplo, tal, é dicir, eu creo que hai que crear industrias que exploten o territorio e lle permitan a xente vivir cando menos nas cabeceiras de comarca,
e iso permitirá, se as industrias están na comarca, facer modos de vida híbridos que son moi habituales, é dicir, traballas na cabeza da comarca, pero tes unha aldea onde sigues collendo as castañas, sigues cuidando uvas e tal, quer decir, me refiero que hai que reparar, non é só unha cuestión de poñer un mapa e decir o que vas producir en cada sitio, senón hai que repensar o nova forma de habitar ese territorio, e que economía vai ser posible, e que tipo de industrias, e que tipo de produtos, e que eu creo que decir, non é só ordenar, quer decir, eu creo que é unha visión moito máis holística, e estar dispostos a cambiar, a que evolucione a forma de habitar o territorio, creo. Eu estou totalmente de acordo, o punto inicial é ordenar o territorio, é algo que políticamente vexo que ten moitísimos problemas, porque teríamos que definir a competencia, quen ten a competencia sobre a ordenación do territorio, esta loita que existe, supoño que estou falando casi de descoñecemento de moitas destas cousas que ten que ver, pero sí que me meto en alguna que ten que ver co rural. O que non pode ser é que non sepamos quen ten quen debe de ordenar o territorio, non? É dicir, entre os concellos e a Xunta e o Estado temos problemas e incompatibilidades e creo que moitas cousas quedan sin facer e quedan sin ordenar porque non nos poñemos de acordo, non? Entre distintas administracións, a mellor é simplemente por un tema político ou por definición da estrutura. Entonces, eu creo que hai que traballar aí e efectivamente eu estou con Daniel temos que repensar o noso hábitat e como o ordenamos, pero claro, resulta que non sabemos quen o ten que ordenar ou non o temos moi claro, pero que sí que é necesario ordenalo. Eu vou un pouco máis alá, eu son economista, eu sempre pensaba que era importantísimo que houvese actividade económica, agora xa non o creo tanto, creo que é necesario que exista actividade económica nas áreas rurais, pero necesitamos máis, necesitamos cultura, ocio. Se a partir das 5 da tarde ou das 6 da tarde non se pode facer nada nesas localidades, olvídate. Temos unha sociedade que cambiou, unha sociedade moi orientada cara ao ocio, as preferencias cambiaron completamente, agora que todo o mundo quere facer viaxes, aunque sean moi cortos, antes facíamos viaxes dun mes, íbamos de vacacións toda a familia, agora vamos individuales. É dicir, o mundo cambiou, cambiaron as preferencias, e entón temos que tamén que pensar en eso, é dicir, por exemplo, eu penso que unha externalidade negativa tremenda para o sector industrial é o tema dos aeroportos e do que vai pasar cas conexións, que parece que só é un tema turístico, non, é un tema de empresas. Eu contaba con algunhas destas multinacionais que me dicía, bueno, mentras poda volar a Londres no mismo día ou a Milán e poda ir á ópera, non teño problema en traballar na Coruña. Xa veremos que pasa se efectivamente non teño esa posibilidad, ir e vir no mismo día, creo que decía, bueno, a xente que ten capacidade. Eso é al nivel alto. Al nivel bajo é ter que facer, é dicir, cada vez que se pecha un bar nun ambiente rural, acabouse a vida social. E parece, pois habrá que subvencionar os bares, non? É dicir, que postos a buscar solucións, algo temos que facer, porque efectivamente, se non hai esa vida social, se non hai esa vida cultural, moito, é dicir, que non por moita actividade que teñamos, pensade que ahora as cidades compiten non en empresa, compiten nos traballadores. Esa idea do nómade digital é que estamos competindo por as persoas. É dicir, e isto é unha visión importante que vexo que aquí tampouco acaban de entender, que non é tan importante ter a industria aquí, en Santiago, que pode estar en Padrón perfectamente, non pasa nada, ou que pode estar, o que chamamos os territorios de 45 minutos, non? Empezando na área funcional, non temos que pensar, por isso digo que o tema político na ordenación do territorio é tremendo. É dicir, para min é dicir que como eu sempre digo, área funcional, e me dicen, bueno, tú que dices? Pois sí, a área funcional, a mí non me importa que haya ese desplazamento, tú te desplazas todos os días, e faz moitos máis dos 45 minutos, non? É dicir, que busca eso. Entón, como eu dicía, necesitamos actividade económica, pero a outra parte que eu pensaba como economista que non era tan relevante, o que me está mostrando o mundo é que é importantísimo, non? É dicir, que podemos ter actividade económica, me decían en Tarragona, los que están ao lado de la central nuclear, aquí se ganan unos sueldos tremendos, pero aquí non vive nadie. Entonces, pois, temos que pensar estas cousas. Moi ben, unha última intervención. Sí, non, eu quería insistir no que na primeira das preguntas de Carla, é dicir,
En este tema de que a revolución coñecernos mellor entre as empresas, entre os empresarios, que papel están a xogar as propias asociacións de empresarios? Porque existe a Asociación de Empresarios do Polígono do Tambre ou de Costarella, existe a Asociación de Empresarios de Galicia. Bueno, que papel xogan en este terreno tan primario, pero tamén tan trascendente, que é o de que efectivamente as empresas se podan coñecer e se podan interrelacionar e plantexar medrar nos sectores máis importantes. Sí. Bueno, hai varios tipos de asociacións. Quero dicir, as asociacións dos polígonos, por exemplo, creo que a súa actividade é máis dun tipo de loitar, de cubrir as necesidades propias do polígono en sí, non propiamente sectorial. Reclama, é dicir, eso é un pouco a tal. Despois hai multitud, hai círculos, hai asociacións me refiero, algúns son máis ben ou tenden a ser lobbies. Eu creo que últimamente, promovido pola propia Xunta, a Xunta creo que prefere ter os sectores ordenados en clústers, e a política de clúster eu creo que é interesante, pero ao final, se todos son do mesmo clúster, ao final falan do mesmo, están todos, é como metelos dentro. É dicir, eu creo que, xa decía Ortega, somos unha sociedade de compartimentos estancos. É dicir, o que temos é que romper as divisións entre os compartimentos. Entonces, a política de clúster está moi ben, pero ten que ser unha política interclúster. Porque, o que comentábamos antes, hoxe en día, pero isto é de forma xenérica así para todo o mundo. Sí, pero isto seguramente é unha estrutura empresarial como en Madrid e se afecta menos que a nós. Para nós é vital. Quer dicir, hoxe en día tú non eres o teu know-how ou a túa capacidade non é a que pode facer a túa propiedade. Tú eres un ecosistema, quer dicir, é o que fan os teus colaboradores, é o que fai toda, pero a relación xa non pode ser eu compro-che e pago-che, mándame 100 kilos de non sei que, tal, falta, non, temos que estar, que os que somos pequenos, para poder, se non somos capaces de medrar e conseguir o noso tamaño, temos que facelo de forma que compartida, aberta. É moi difícil, claro, isto, a innovación aberta, é moi difícil enseñarlle as entrañas túas do que sabes facer a outra compañía, ainda que sea de outro sector, porque todos temos carencias, non queres, é dicir, evolucionar hacia esa cultura para nós é fundamental, porque se somos capaces de aglutinar e de que as nosas capacidades sean as que forman todos os que temos detrás, daremos un paso importante. E hai vida en isto, hai movimentos, hai xente. Eu creo que isto non é unha transformación de todo o mundo empresarial ao mesmo tempo. Necesitamos exemplos, necesitamos que haxa 4 ou 5 que empecen mira, agora que non ten nada que ver con empecen a facer un proxecto xuntos, e sale un produto e tal. E esa dinámica, e hai brotes nese sentido, que teñen que cuallar. Non hai unha política dos empresarios de tal, creo. Melchor, non sei se queres engadir algo máis. Bueno, pois, sin máis, deixamos a última, vale, porque se nos quedamos sin tempo. Bueno, en resumidas cuentas, falábamos de integración horizontal para crear sinergias. Eso é o que se trata aquí. Pero hai outras cousas máis. Por exemplo, falamos varias veces de destrucción creativa, a xalza, etc., sin citarlo. Entonces, por exemplo, no caso de que citaba aquí do
do que ardeu tantas hectáreas e tal. Pois é un momento oportunísimo para crear ingenieros de montes, biólogos, economistas, sociólogos, tal, que se dediquen a como se vai planificar ahora todo eso, con futuro. Es decir, en cada zona que cosa hai que facer, que se aproveitar o territorio, as cualidades que ten en cada sitio, integrar todo ese conocimiento de forma holística, que como decía eso. Entonces hay que verlo de forma global. Entonces hay un organismo, hay alguien, hay un estímulo para que se haga eso. Es decir, aproveitar precisamente esa desgracia como unha ventaxa para poder precisamente facer unha planificación que de outra maneira non se podría facer. Porque a parcelación, o infundismo, toda esta serie de problemas e todo isto, as propiedades dos montes, a asociación de propietarios, toda esta cosa, creaba un problema inmenso. Pero agora, como está todo arrasado, é posible empezar de novo a facer unha serie de planificacións contando con todos eses elementos. Desde os que teñen os invernaderos que poden poñerse a facer veña semillas, non sei que, sembrar gramíneas, sembrar trigo, sembrar lino, sembrar o que... Eu que sei, mil maneiras que hai. Silvicultura, o sea, hai un organismo, hai algo que este pensando neso. Eu diría que non é un problema técnico. Hai biólogos, hai edafólogos, hai inxenieros de monte. É un tema, creo, político. Me refiero en cuanto a isto dos montes. Eu creo que a política é a xestión dos intereses diferentes. Me refiero que aí vas chocar, vale, é que plantamos. Un vai dicir unha cousa, outro outra. Un está a dicir, é donde? Quer dizer que o problema aí, eu creo que é o choque de intereses de empresas, de persoas, é dicir, eu creo que non é unha carencia técnica, eu creo que os técnicos saben perfectamente como tal, o tema é como xestionar o tema político no sentido amplio, quero dicir. Moi ben, pois clausuramos, moitas gracias. Xa para finalizar, encantaráme obsequiar a Melchor e a Daniel con este agasallo de parte de Ateneo e o meu agradecemento tamén persoal, un gusto tervos coñecido hoxe. Moi ben, moitísimas gracias.